natural. Agora, Lugo. Beleites Teatro. E escribo porque me peta. Desexámosvos moita creatividade. Unha lúcida expresión. Unha grande armonía. Unha calidade de vida xusta. E un Nadal moi equilibrado e sen injustizas. Ausencia de discriminación e violencia. E tamén, como non, un próspero ano novo cargado de creatividade. Coas letras e a expresión. Feliz ano 2026. Por iso e moitas cousas máis, ven a casa polo Nadal. Por iso e moitas cousas máis, ven a casa polo Nadal. Feliz ano 2026! Todo, amigos. Hola, un señor de Murcia, non, nunca, de Lugo. Que va, que este asturiano. Hola, unha señora, e outra, señora.